primavera, estaba o cociñeiro Martiño recollendo leitugas na súa horta, cando vi pasar 3 veciñas apurando o paso. A onde ides ás carreiras? Imos ás nosas cociñas para preparar o mellor dos postres. O rei destas terras está buscando alguén para traballar na cociña real. Unha persona que saiba guisar, asar e cocer para reis, marquesas, duques e princesas de todas as cores. Martiño puxo o mandil, colocou o gorro e foi dereitiño á cena a coller os ingredientes. Pero cando abriu a porta, allí non había nada, os ratos comeran todo. O cociñeiro Martiño puxose a chorar na porta da súa casa. Por que choras, amigo? Porque quero facer un biscoito para o rei, pero non teño con que, e agora que fago? Acouga, vouche axudar. Para ti, este naco de manteiga. Graciñas, pero con só manteiga non se fai un biscoito. Tens razón, pois non che nada que facer. E a pastora e o cociñeiro puxéronse a chorar ata que se acercaron os granxeiros. Por que chorades, amigos? Porque queremos facer un biscoito para o rei, pero non temos con que. Acaugadeo, imos vos axudar. Para vos esta cesta de ovos. Graciñas, pero con manteiga e ovos ainda non se fai un biscoito. Tens razón, pois non sei nada que facer. E os granxeiros, a pastora e o cociñeiro puxéronse a chorar ata que chegou o muiñeiro. Por que chorades, amigos? Porque queremos facer un biscoito para o rei, pero non temos con que. Acaugadeo, vamos axudar. Para vos este saco de fariña. Graciñas, pero con manteiga, ovos e fariña non se fai un biscoito. Tens razón, pois non sei nada que facer. E o muiñeiro, os granxeiros, a pastora e o cociñeiro puxéronse a chorar ata que os escoitaron unhas veciñas. Por que chorades, amigos? Porque queremos facer un biscoito para o rei, pero non temos con que. Acougadeo, imos vos axudar. Para vos esta pesada de azúcar. Graciñas, pero co azúcar, manteiga, ovos e fariña ainda non se fai un biscoito. Tens razón, pois non sei nada que facer. E as veciñas, o muiñeiro, os granxeiros, a pastora e o cociñeiro puxéronse a chorar ata que pasou por diante unha panadeira. Por que chorades, amigos? Porque queremos facer un biscoito para o rei, pero non temos todos os ingredientes. Temos ovos, fariña, manteiga, azúcar, pero ainda nos falta fermento. Acougadeo, vos axudar. Para vos este chisco de fermento. Sabedes que? Eu son o mellor cociñeiro de todo o reino, e vou no demostrar. Así que acabouse o choricar, a chorar a cangas, compañeiros. Veña, imos alá.
cociñar o mellor biscoito do mundo. Bateron, mesturaron, amasaron, meteron no forno e agardaron. Amasa que amasa, fariña no nariz, Martiño fai o biscoito máis rico do país, la la la, la la la. Cando o biscoito estivo rematado, alá marcharon en inglés a levarlo ao rei. Ben saboroso está! O moñeiro pasoulle a bandexa aos granxeiros e estes escolleron un bo anaco. Ben saboroso está! Os granxeiros pasaron a bandexa á pastora. Esta colleu o último anaco. Ben saboroso está! A pastora pasoulle a bandexa na que só quedaban miguiñas ao cociñeiro Martiño. Vai, chegou, é o meu biscoito, solamente deixastes estas frangullas, pero cheira tan ben que as vou comer. E sen biscoito e sen fame, chegaron ao castelo. Nas portas estaba un garda que lles dixo: Oye, están cendo, dueña María. Leva papel de luces todos os días. Rosca, biscoito, fillos, non sabemos que pasei. Teña unha boísima idea. Mellor que regalarlle un biscoito e facerlle un caldiño de verduras. Quen quere un caldo quentiño recén saído do pote de Martiño? La la la, la la la. Martiño, coa axuda de todos os seus novos amigos e amigas, preparou un caldiño para o gandullo do rei. Un caldiño quente, lixeiro e gustoso que quitou o malestar da barriga real e converteu a Martiño no novo cociñeiro do castelo.